rico en dúbidas. Pero o meu sentir daquela era, malia as dúbidas e incertezas, esperanzado. Mais este órgano estatutario e facer que cumpra da maneira máis eficaz e satisfactoria. O Consello da Cultura Galega ha de ser un pórtico institucional, felizmente ideado polos precursores do noso autogoberno que ten dado mostras ao servizo do país. O Consello forma parte da Galicia que edifica o seu autogoberno, seguindo o seu propio modelo e de acordo co que somos. Sobre esa patria afectiva hai unha cultura afectiva que nesta institución debate, reflexiona e achega valiosos elementos de análise sobre a nosa realidade cultural.